despois do resultado das eleccións xerais, as eleccións galegas van a ser como estaba previsto e non hai nada que modificar a nosa previsión. En estas eleccións ha habido unos resultados máis claros todavía que no mes de diciembre, e es que hai un partido que sube y todos los demás bajan. Yo entiendo que los partidos políticos, todos los partidos políticos, entenderán la responsabilidad adicional que tienen que asumir en las próximas semanas, ¿no? Y como creo en la política, tengo que creer que todos los partidos políticos van a estar a la altura de lo que los españoles nos han mandatado en las urnas. Eu presenteime dúas veces ás eleccións autonómicas en Galicia, as dúas veces tive o apoio dos galegos para gobernar, e a decisión de volver a presentarme a terceira é porque o que máis me gustaría é ser presidente da Xunta de Galicia ata o ano 2020. Non estou mirando cal vai a ser o responsable ou o candidato de outros partidos, porque non é unha cuestión importante para mí. O importante para mí é se son capaz de presentar un proxecto aos galegos. O meu proxecto político non é gañarlle a un candidato ou a outro candidato. Se fora este, coa mudanza de candidatos que houve noutros partidos, comprenderá vostede que sería moi decepcionante querer gañarlle un candidato que che cambien ese candidato 3 veces. Por tanto, a mí eso non me parece importante para o meu compromiso político. En canto que me parece si esa persona pode volver a ser, non sei cantas veces leva sido candidato a presidencia da Xunta, porque non recordo o número, pero, en fin, cando eu iba á Facultade de Dereito xa era candidato a presidencia da Xunta. Que pode volver a ser? Eu creo que esa resposta fágalle vostede a pregunta a Pablo Iglesias. Eu digo honradamente.